moitas lúas novas mirando a fé, máis ondas na praia reventar. Xa non ten sentido ter ou non ter, vivo con meu odio mendigar. Teño moitos anos para sofrer, máis do que unha vida para andar. E agora, xa como peche, antes da romaría, o noso director Manuel Bragado vai nos dirixir unhas palabras. Boa tarde vos serán a todos e cada unha de vosotras, as persoas que participades nesta festa de, que creo que para min está sendo máis emocionante do último ano. Porque todos os anos é emocionante, hai sorpresas, creo que os que estamos aquí somos unhas persoas que compartimos afectos, compartimos sonhos e queremos transformar o conformismo en tempo de entusiasmo, como decía Rafael Dieste, e en tempo de esperanza. E eu creo que, polo que vivimos nestes 40 minutos anteriores, pois temos razóns para acreditar no entusiasmo e na esperanza. É certo que vivimos a intemperie en moitas ocasións, que o sector do libro pois ten moitas dificultades e desgraciadamente pois non conta coas políticas que merece un sector estratégico como o noso. Pero estamos unidos e aquí hoxe están as presidencias da Asociación de Escritores en Lingua Galega, da Asociación Galega de Editoras, de Galix, está a directiva da Federación de Librerías de Galicia, están os premios da crítica de Galicia, estamos pues, as persoas que nos unimos no sector da lectura, que non nos conformamos e que insistimos en procurar o entusiasmo e a esperanza que necesitamos. Eu quero agradecer, e ademais Galicia é un país que necesita agradecer máis do que agradecemos. Eu creo que si algo tamén quedou clara nas intervencións na maravilla das palabras de Ledicia ou na maravilla das palabras de David, de Iria e de Manuel, que son persoas que acreditan na esperanza, sabendo os tempos incertos e difíciles que vivimos. Eu primeiro que teño que agradecer en nome do equipo de Xerais, que erais un equipo de 14 persoas apenas, que estamos orgullosas do que facemos. Esa libreta que queremos compartir con vos pois é unha expresión do noso orgullo, porque si en 37 anos se fabricaron casi 11 millóns e medio de libros e se venderon 11 millóns, é para estar orgullosos, non polo que fixemos nós, sino porque hai unha comunidade de lectores e lectoras en Galicia. É, palabras de David, é a nación a que lee, a que respaldou esos 11 millóns de libros, esos 4.000 títulos diferenciados, máis de 1.500 persoas, autores e autoras que conforman ese proxecto. E de eso estamos orgullosos e queremos celebrarlo. Pero hoxe temos que agradecer os xurados, unha vez máis, os xurados máis femeninos da historia dos Premios Xerais, de 15 persoas, sen as secretarías, 12 foron mulleres. O Premio Xerais de Novela foi completamente femenino e para nós é moi importante porque é reconhecer que a forza é das lectoras. A forza das lectoras son as que están formando a comunidade de lectoras e lectoras da nosa lingua e queríamos e queremos recoñecelo e creo que é algo que debemos de salientar. Como foron
todas as tres mulleres as que interviron hoxe desde a presentación que fai Celia, que a que fai posible que todo isto un ano máis pois sexa posible, as intervencións maravillosas de Ledicia e de Lidia, e iso para nós tamén é importante que non pase desapercibido. O de Ledicia, que a verdade non sei como enfrontarlo, non? Porque aí levamos con acompañando a Ledicia pois xa hai moitos anos, pero todo o que está pasando é extraordinariamente bonito, fermoso, pero é froito do traballo, da convicción, do esforzo e formar parte pois, dun proxecto colectivo que está en marcha dende hai un milenio, pero que queremos reactivar e potenciar o máximo posible. Estamos aquí gracias aos nosos patrocinadores, é dicir, temos que agradecer á Xunta de Galicia, o nome de Valentín García, que na representa neste momento, pois o apoio que nos proporciona, cedendo estas instalacións e facilitando o desplazamento no barco, e realmente pois, para nós é moi importante que os premios se celebren en San Simón, e donde temos chantada as raíces esta comunidade de esperanza. Leicia, na súa novela máis recente que se publicará este mes, coa que gañou o premio Lazarillo, Jules Verne e O secreto das mulleres plantas, escribiu unha frase que realmente moi conmovedora para expresar a importancia dos espazos. Ela dice: cada unha das persoas somos tamén unha comunidade. De afectos, os espazos, os lugares teñen a alma das persoas que os habitan. E este espazo que temos, sabemos que formamos parte da alma de todas as persoas que nos precederon, e realmente non é un espazo calquera, e por iso é moi importante para nós continuar en San Simón. Tamén queremos agradecer os tres gañadores, a Iria, a Manuel e a David, que nos a súa xenerosidade por presentarse a este certamen, pero non nos podemos esquecer das 86 persoas que participaron tamén e non tiveron a súa fortuna. E a verdade é que iso é o máis duro dun certamen destas características, e sempre temos que estar agradecidos e estar recoñecidos a estas persoas que participaron no concurso. Temos que agradecer a agrupación astronómica IO a colaboración, porque tamén é moi importante ver o ceo, e que a nosa cultura literaria tamén sexa unha cultura científica, e que teñamos esa paixón por coñecer, que tamén vai ser unha paixón que nos vai a mover como lectores. Temos que agradecer o ámbito cultural do Corte Inglés, que é o noso patrocinador económico, unha parte da dotación económica dun dos premios. Realmente leva moitos anos ámbito cultural apoiando o noso premio, e temos que agradecerlo. Como eu teño que agradecer pois o esforzo, o traballo, a entrega dos compañeiros e compañeras de Xerais, que son os que permiten que isto sexa posible. E eu quero rematar, antes de que vayamos a merendar, desexarvos que teñades boas lecturas futuras, cunha cita de Luisa Villalta, que me parece que é moi bonita para compartir os afectos, non serán de hoxe. Navegar é preciso para retornar sempre á vida. Moitas gracias.